man pode transformar a forma de respirar, a velocidade cambiar, a saudade viste de azul nunha praza a noite. Vai ser o noso mal o que nos axuda. Somos viaxeiros de árbores escuras e estrelas de olor a azar, como un cansazo de terra mollada a noite, logo vai marchar. Temos que decidir o que se vai construir, a forma de